de abrir o bar. No menú, hay cocido y hay jamón. Risa, acento, las emociones. Brazos combinados en igual. Con receta muy secreta y singular. Danche brazos combinados para soñar. Dos baldrocas que pasan por este bar. El vino en un barco de nombre extranjero. Café y croissant. Lo encontré en el puerto un anochecer. ¿Cuándo? Recolla y anda, que voy para cocina. Hoy se deume por hacer galumadas. Un pastel de mazá que va a ser un éxito. Hola. Aburrir, molestar. O estuto, como se chama iso que fas ti moito? O que? Traballar? Non, home, o que fas moitas veces o día. Home, moitas, moitas, tampouco me gusta presumir. Bon, digo, de entrar e sair a cada momento, estar todo o día pedindo cafés. Eu non sei como lle chamarás ti, eu chamolle ser un veciño estupendo. E digo porque nunca te denunciei en sanidade. Ser un veciño estupendo, iso non colle pastrán. Ti es parvo, Miro. E ti de veciño estupendo nada, eh? Outro día montaches un número de carallo. Aí deitado no medio do bar, vomitando. Estarías borracho, claro. Borracho? Estaba mareado. Malísimo, porque me botaxe non sei que porcallada no café. De porcallada nada. Aquí sempre usamos las marcas que saen pola tele. Bo, tomas das cartas, anda. Deixou unha so carteiro para vos. Dixo que levaba presa. Ai, sonche ben simpáticos os do banco. Escríbeme todos os días. Será que ten algún pago atrasado? É porque son ben cariñosos, Tarántula. Sí, sonche como da familia. Que dís? A familia só me escribe para pedirme cartos. En cambio, o banco escríbelle para regalarlos. Pon un café, anda, pero ben feito. Nada de mondas de pataca, nin detergentes, nin cousas polo estilo. Ainda que saian pola tele. Pichiñas, logo di que é un veciño estupendo. Pero que faz, Miro? As cartas poden ser importantes. Por iso mesmo as gardo, Túzaro. Na bolsa do lixo. Olimpia, ven, dille algo. Está botando no lixo a correspondencia. Xa estamos como a sempre. Déixame ver esas cartas agora mesmo. Ui, que carallo. Trae. Isto é un delito contra a miña extremidade. Intimidade, xefe. Pero Miro, os avisos do banco teros que guardar cos recibos e as facturas. Dixeralo antes, muller. Pensai que me ias pedir algo máis complicado. Ala. Pero que faz? O que ti me diseches, guardar os avisos do banco xunto co recibos e as facturas. Usas esa bolsa para guardar aí as facturas? Pois claro, aí non lles entran os vechos, nin a humidade, nin nada. E cando a bolsa está chea? Cando a bolsa está chea, levo onde o papel de reciclar. E logo din que o parvo son eu. Pero ese non é xeito de levar a contabilidade. A contabilidade é pros que perden cartos. Eu son un empresario que crea riqueza. Os documentos do bar, teros que guardar nunha carpeta. Desas que hai nas papelerías, xefe. Seguro que cobran por elas. Non custan máis de 3 euros, Miro. O que xe dicía, unha ruína. Véndose un quiosco, fagoche unha rebaixa. Xa entendo, isto é unha conspiración. Que conspiración? Unha argallada dos tres, para que lle teña que comprar unha carpeta a ese moinante. Anda, sube, hai unha carpeta nova desas no caixón da cómoda. Vai buscala e volve de contado. O que che guste verme traballar, carallo. Sí, pero pásame como coas postas de sol no Caribe. É algo que nunca vin. Non, se ainda che vou ter que pagar o autobús ao Caribe. Pois, antes de que volva Miro. Faime un cafeillo de verdade. Xusto, elevame o quiosco, fai favor. Marchando. Estamos de vacacións, ou que? Tiven que coller o periódico eu mesmo. Por ser este un euro. Ah, sí, así vai o país, todo é absentismo laboral. Menos mal que algúns traballades a conciencia, eh? Os baluartes da sociedade. Oh! Mónica, café con churros. Prima, levo unha mañá de tolos. Pero se ainda non son as 9:30. Se acabaches co traballo no banco. Traballo?
hai, traballo hai ali a esgalla. Estive en media hora e contestei o teléfono dúas veces, por lo menos. Dúas veces? ¿Ah? Xa sería a metade ou algunha menos. Ai, que graciosa! Ti seguro que o entendes, prima. Se veño a alimentarme aquí é polo ben da empresa, para producir máis e mellor. Estaste pasando de listo, primo. Onte encontrei o teu xefe. Gutiérrez. Sí, e comentou o fartiño que estaba da tua pouca formalidade. Diría o de broma, Gutiérrez ten moito sentido do humor. Seguro. El non sabería que facerse en min. Son o seu brazo executivo. Ah, pois será o seu brazo, pero parece os seus dentes. Aquí está o demo do plastificador. Clasificador. A ti vou te clasificar eu, ben clasificada. Os fígados vou te poñer aquí na letra E. Os fígados serán na letra F. E descolopendra, Lercha. A que ven tanto enfado, cuñado? Ser un gran empresario mata, eh? Ah. Metes facturas na bolsa, sacas facturas da bolsa, sube pola carpeta, baixa coa carpeta. Eu non podo con este ritmo, non descanso ni medio minuto. Pois vai como a min, coitado. Goza da vida. E como vou gozar da vida se a Olimpia non para de gastar e gastar? Mira que cousa se dedica a comprar, eh? Así de pila os nosos beneficios. Será dilapida. Bom, quere meter aquí os recibos e as facturas. Non miro, quero que ti metas aí os recibos e as facturas. Ti, eu, que máis dá que non faga, eh? Somos da familia. Por iso mesmo. Anda, mira como se fai. Todo o que sexa do banco, sí, na letra B. B. E cada factura na súa letra correspondente. A ver, esta. Toribio Fernández, onde iría? Fernández. Na letra N. Como no N? Sí, no N de non sei que... Ai, este me echas ben, cuñado. Non sei que é. Que? Faiche gracia, non? Ben, pois sí, a verdade. Anda, vai con Antón, que che vai ensinar el como se fai. Ah. Encantaríame, pero eu teño que volver o chollo, eh? Que pena, xusto agora que acaba de sair do forno o pastel de mazá. Ah, sí, pois... Se hai que quedar 5 minutos, quedo 5 minutos máis. Tampouco vou deixar a Miro na estacada. Calquera cousa por un cuñado. Exactamente. A min non me fai gracia. Pero se a culpa toda é túa por facer un pastel de mazá tan rico. Menos comer e máis traballar, Langrán. Que como sigas así, o teu xefe vai acabar perdendo a paciencia. E ti o traballo. Gutiérrez é medio parvo, Olimpia. Ai, sí. Non, medio parvo non. É un tarabelo completo. Un indocumentado que non sabe nin atar os zapatos. Pois a min onte non me pareceu nada indocumentado. Sabía perfectamente que clase de elemento as ti. Ba, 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 ba. Teñan bons días as súas señorías. Aquí está o pedido. É a factura. É unha sorpresinha para ti, nena. Unha sorpresa? Vas dicir algo inteligente? Mira, dúas entradas pro festival de rock de Ibiza. Sol e praia de día e rock de noite, non é mal plan. Nena, estás a piques de comezar a viaxe dos teus sonhos. Para que fose a viaxe dos meus sonhos, teria que ser con Brad Pitt e non contigo. Brad Pitt, Brad Pitt, é que ten ese Brad Pitt que non teño eu, eh? Cerebro, encanto, cartos, fama, está como un queixo. Resumindo, que un pouquiño máis alto camiño. Con Brad Pitt iría a fin do mundo. Contigo, se pose esa cara, pode ir a ta porta. É dicir, que non pensas vir conmigo? Tías dos que entenden todo a primeira, campeón. Tiña reservado un hotel con jacuzzi. Estás feito un millonario, Patillas. Tocou che lotería? Non, chegarme uns cartos inesperados. Chegaronche? Como? Nun atraco. Non, herdei a colección de selos de meu tío Manolo. O filarmónico? O filatélico. Pensei que non valía para nada, pero ao final aínda me deron bastante por ela. Xa, pois xa invitarás a unhas de coriñas, non? Sí. Marcho, que tedes moito perigo. Pero... Mira ti, que sorte ten este furuncho, eh? Non é o único. Eu tamén saquei uns cartiños estes días. E de onde sacaches? Confesa, piraña. A autovía de Lugo pasa por unha leira da familia e pagaron bastante ben a expropiación. Aquí choven cartas para todos, me cajo no mundo. A unha para unha leira de toxos, a outro para unhas estampiñas dun tío que se dedicaba a zoofilia. Filatelia. Iso, e mentres os empresarios a traballar e traballar. Xa, pero os éxitos dos teus amigos son os teus éxitos, cuñado. E pon un cacho dese pastel de mazá para celebrarlo, eh? Pastel, xa ten bastante con este. Como se utiliza este chiringallo? Trae pra co, anda, é o revés, home. Os documentos métense por aquí, ves, cuñado? Así, ala. É que como non trae instruccións nin nada, hai que improvisar. Bos días. Bos días, padre. Ai, o señor amanos a todos. Sí, pero a uns máis que a outros. Non, a todos por igual. Que?
Animas a probar o pastel de mazá? Acabadiño de facer. Ben, non yo dicía eu. É un pouco cedo, pero eu non me sei resistir. Si que sabe, si. Sí. Cando toca pagar, resiste de carallo. Miro, o padre non se resiste a pagar. Acabo de convidalo. Gracias, Olimpia. Ti sempre tan amable. E ti sempre tan... Que, que? Tan pereira. E a min cando me van convidar a algo, eh? Ou cando me van chover os cartos como a Paspi ou a Mónica? Chovenlle os cartos? Do ceo. Fale, fale co seu xefe que lle explique. De verdade. Catro cadelas que me deron pola expropiación dunha leira. Pero pouca cousa, eh? Ui, iso é obra de Santa Rita. Espero que a parroquia tamén se beneficie. Claro, o beneficio é para todos, padre. Cando estea feita a autovía, pode usar a canto queira. Vou avisar a Raqueliña de que xa está aquí, eh? Gracias. Zafase como un peixe condenada, eh? Ah, eu tampouco me podo queixar. Todos temos os nosos golpes de sorte. Non me diga. Recibín un donativo dunha devota. Unha leira, polo menos. Non, non tan grande, home. É algo moito máis pequeno, pero que ten o seu valor. Ajá. Pequeno é de valor. Iso non existe, home. Sí que existe, sí. E cos cartos que me dean, penso arranxar o pozo da igrexa. Está entupido e cheo de pedras. Outra vaca no millo. Ata procura do grelo parece que os cartos metran nas árboles. Tío Nicanor. Que pasou, Raqueliña? Tiño un problema. Non puide rematar os deberes. E logo? Non sei cala a capital de Namibia. Ah, non te preocupes por iso, filla. Ala, vamos, que vas chegar tarde. E non me poderías dicir ti cala a capital? Eu? Claro que xo podría dicir, filla, sí, sin ninguna dificultade. Mira, Raqueliña, hai un momento para cada pregunta e hai países no mundo con problemas máis graves. Non podemos ocuparnos agora de Namibia. Este Nicanor é o demo, eh? A enredante non hai quen lle gañe. Ui, sí, hai, sí. Que eu non son dos que poñen excusas, nin dos que intentan explicar cousas que non saben. Caramba, que interesante. Sí, moi interesante. Bos días para case todos. A ver agora o que nunca pon excusas. Bos días, señor Gutiérrez. Podese saber que fai vostede aquí, Santos? Pois estaba pensando en vostede. Quedei aquí cun cliente, pero non eu xa marchaba. Ah, e que cliente? O señor café con leite ou a señorita empanada de xouvas? Pero que gracioso, señor Gutiérrez. Non te servirá de nada facer so simpático, Santos. O director dun banco tan importante como noso non pode tolerar este tipo de conducta. Bah, non se preocupe polo director Dantón. Ah, non? Non, é medio parvo, dixo Moel. Non, non. Iso foi exactamente o que lle dixo. Non, eu non dixen iso, señor Gutiérrez. Ten razón, ten razón. Dixo medio parvo non. É un tarabelo completo. Pero, cuñado... Terá algunha excusa? Antón non é dos que andan con excusas. Ademais, o director é un indocumentado que non sabe nin atar os zapatos. No. Iso tamén yo contou o seu cuñado. Sí, Antón mareo canto quede. Non, non, nada de mareo. Miro quere dicir que traballo arreo, sen parar, eh? Está vostede nun problema, Santos. Ten que desculpar, Miro. Xa sabe que foi pouco a escola. Pouco? Fun un luns e un martes, mona. O mércores xa non fun porque fixemos ponte e ata hoxe. Miro, ti es un papaverzas, vale? Deixe de discutir con este elemento e ala, liseiro pro banco. Agora mesmo, señor director, sí. Un café, señor Gutiérrez, e un pouco de pastel de mazá. Vaya, a primeira boa noticia do día. Antón e bo rapaz, son cousas propias da idade. Pois xa ten anos para ter máis sentidiño, eh? De momento, o único que ten é fame. Miro, por que non pasa algo útil? Ten razón. Vou de dicir unha cousa en confianza. Como Antón non cambie pronto, nin o pastel, nin o apóstolo van salvar da queima. Entendo que lle digo. Claro, claro. E Cantón non fai nada en todo o día. Parece un xefe. Que di vostede, Pereira? Ala, vai recoller unha mesa. Que mesa? A que sexa. Marcho. A pesar do que pense o señor Pereira, algún xefes traballamos. Non se preocupe, señor Gutiérrez. Xa me encargarei eu de endereitar a Antón. Iso espero, polo seu ben. Xa pensei que se langan vía comer o pastel. Anda, anda. Ai... Sí, papaiño, é un curso interesantísimo. Son 5 días en Mallorca, nada máis. Non, non, como hai ese sentimento. Papá xa te deixaría ir a Mallorca se estivese borracho. E case non bebe. Ti cala, piollo. E menos aínda en medio dos exames. Va, non me desconcentres, anda. A ver, Paula, pon cara de persoa formal. Non, formal non, formalísima. Escoita, papaiño, son 5 días nada máis. E o monitore...
A que non adiviñas. O campeón mundial de submarinismo. Xa che dixen que era en Mallorca. E o millor de todo. Xo custa 1000 euros. Ai, xa sabía que che encanta a idea, papaiño. Sigue, sigue. Cincenta tamén non tiña difícil e, sabes, ao final apareceu soñou unha fada madriña. É unha oportunidade única para min. Papá non se pode negar. Un curso co campeón mundial de submarinismo. Eso dá un curso ano. Xa, e a broma só lle vai custar 1000 euros. Ti soñas. Se non cates ningún soño, tampouco converterás ningún en realidade. Oh, que profunda estás. Como se nota que che gusta o submarinismo. Cala, piollo, vou conseguir eses cartos. Ah, esa fogas non te preocupes. Seguro que o campeón ese fallou boca a boca de fábula. Be. A ver, Paula. Ti, positiva. Positiva. Que pasou, Santos? Levas unha hora no despacho. É que eu son así. Únicamente estou feliz traballando. Pois pa estar tan feliz tes unha cara de susto. Gutiérrez cachoume nas patacas. Mellor dito, no café con churros, no suizo. Si, tiña moitas ganas de poñerte firme. Ajá. Que lle pasa últimamente? O presidente do Consello de Administración Seica pensa que Gutiérrez carece de iniciativa. Ah, e tennos que poñer a traballar os demais para que pareza que el fai algo, non? Anda como a tolo buscando novas oportunidades de negocio pro banco. Quere que todos traballemos no asunto. Pero como? Usando a imaginación, di el. Moi interesante, Peláez. Pois, acabo de acordarme de certa oportunidade de negocio. Oye, mira que rápido, ti, eh? De que se trata? Pois vou botar a quiniela. A que lle digo a Gutiérrez se pregunta por ti? Usa a imaginación, Peláez. A imaginación? Claro. Este anda xogando con lume. Santos. Eu non son santo, señor Gutiérrez. Xa sei quen é vostede, Peláez. Onde vai esa miñoca? Non sei. Moi bonito. Xa os verá cando volva. Mónica, Mónica, ti crees que Olimpia quererá que acabe de colocar todo isto hoxe? Quererá, pero coñecendo non terá moitas esperanzas. E queda moito chollo isto de calcificar. Clasificar, xe. E iso que eu son rápido, porque levo 2 horas traballando e xa coloquei... Dúas facturas? Dúas non, pero a metade seguro. E dicir unha. Se cadra algunha menos, eh? Pois a ese ritmo baño da la suba, xefe. Non terei que estar aquí ata fin de ano. É moi posible. Que? Como vai ese traballo? Uf, está facendo uns progresos espectaculares. Xa, hola. E ti que faz aquí? Non me estañe que o teu xefe estea que bota fume. Non lle tes ningún respeto. Eu teñolle todo o respeto do mundo. El saíu facer unha visita e eu, seguindo o seu gran exemplo, saín facer unha visita tamén. A empanada. Pero como pode ser tan materialista? Eu veño para ver a familia. Sí, a familia das nécoras. Oh, carallo. Pero que pasa, coñado? Ainda a voltas con eses papeliños? É que isto é moi difícil, miñoca. Non será para tanto, home. É complicadísimo. Mira esta carta, por exemplo. Mandaronma hai máis de 30 anos. A ver. Anda, é verdade, eh? É unha carta de hai máis de 30 anos onde a poño. Na letra C de cartas ou na letra A de antigüidades. E non sería boa idea abrila? Aí ten razón, así veríamos o que hai dentro. Velo de dentro despois de abrila non ten mérito. Subide con iso, quides encher todo de pó con eses papelachos. Vale, vale, cuñado, colle un pouco de empanada, que andar clasificando documentos desgasta moito. Ti sempre pidindo, miñoca. É que se non chega gasolina o motor, non se pode traballar, home. A gasolina da bacha eu vendada. Vale, colle un par de cervexas e non te compliques. Ah, e un pouco de xamón para ir abrindo boca, eh? Como se non a tiveses ti xa ben aberta, Langrán. Acaba de sair de competencia a Correos. Sí, volve o Pony Express. Cuñado, se che mandan cartas é para que as leas. Non te pases de listo, miñoca, ti tampouco lees nada. Non sexas animal, eu leo o Marca, e todos os días, ademais. Carracas... Trae para cá, o botamos todo o día. A ver. Estimado sobrinho, acabo de cumprir 94 anos. 94? E de virtudes, que é de virtudes? Será a miña tía Virtudes e que foi a Venezuela. Que ilusión, unha carta dela despois de tantos anos, como está? Como está? Pois se che escribiu con 94 anos e dixo hai máis de 30... Ah, daquela segue en Venezuela. É unha maneira de dicilo, sí. E que conta? Querido sobrinho, espero que faga o pequeno traballo que che vou encomendar. Mira que lista tía, quere que traballe. Quere que vayas á casa da aldea e que levante o piso da cociña. E non sería mellor chamar a un fontaneiro? Pois ela di que é mellor facelo agora antes de que sexa demasiado tarde.
Por que crees que di isto? Non sei, ela sempre estaba mirando agora. Non, home, non, será porque agochou algo na cociña. Antes a xente escondía cousas de valor nas casas. Miña tía non guardaba nada de valor. O único que tiña eran pedras. Pedras? De que tipo? Da vesícula non. Eran verdes, pequenas. Non serían esmeraldas? Non, comestibles non parecían. Ei, céntrate, cuñado, céntrate, porque isto pode ser moi importante. Como eran esas pedras? Pois, creo que xas mandou o meu tío desde América. E onde están agora? Ah, non sei, non volvín oír falar delas. Miro, así é como vexo eu a cousa. A túa tía agachou as pedras na cociña antes de marchar para Venezuela. Cando viu que la xa non volvería con vida a Galicia, escribiuche a carta e por iso che pide que lle escribas contando o resultado de todo. Ah, sí. Querida tía, o resultado é que quedéis en lombo picando no chan da cociña. Que non, pelandrán, quería que fose o lordeiro das pedras. E para que quero eu unhas pedras? Ei, concéntrate, cuñado. Este pode ser o noso gran golpe de sorte. Son esmeraldas, pedras valiosísimas. Imos ser ricos. En serio? Sí. Só nos falta saber unha cousa. Sí, cando estrean a próxima película de Harry Potter. Que carallo, onde está a casa da tua tía? Ah, sí, tamén é unha boa pregunta. Pois non recordo, podemos preguntarlle a Olimpia. Non, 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 non convén remexer demasiado, senón Olimpia acabaría sospeitando algo. Eu podo preguntarlle, xa sabes, con discreción, eh? O es Olimpia, non vayas pensar que é polas esmeraldas, pero ti recordas se preguntas estaba... iso, estamos perdidos, vale? Que desconfiada é a xente. Xa farei eu unha consulta. A túa nai, quizáis. De momento, a Olimpia nin media palabra, vale? Nin media palabra da tía Virtudes. No. Se acaso podemos contarlle algo das esmeraldas, pero nada máis. Que non, Valdrocas, non podemos contar nada. Non ves que son moi suspicaces? E iso é grave. Gravísimo. Faime caso, miro. A Olimpia nin pío. Nin pío, vale? Sí, sí, entendo. Gutiérrez, o director do banco. Non se preocupe, señor Gutiérrez. Deixo da miña conta. Onde vas ti, Carricanta? Espérame fora, cuñado. Quero falar un minuto con Olimpia, eh? Pero non dixeches que Olimpia nin pío. E cando dixen eu iso? Ai, un minuto na sala. Pasa para fora, anda. E logo din que as mulleres son complicadas. Pois os cuñados... Veña. Acaba de chamar o señor Gutiérrez. O director do banco. Uy, caramba, indo recordas. Iso que ves con pouca frecuencia. Non tan pouca. Ten algunha novidade? A única novidade que lle interesa o teu xefe é verte traballando. Muller, pero se eu paso a vida traballando... Sí, traballando as nécoras no bar. Consumo produtos de calidade, como ten que ser. Consomes a miña paciencia. Empezo a ocuparte do teu traballo e acabanos as nécoras neste bar. Estou farta de dar a cara por ti. Pero non te preocupes, Gutiérrez sempre se altera un pouco, pero logo nada, eh? Eu tamén me un pouco as veces e logo nada. Nada de comer, nada de beber, nada de nada para camándulas enredantes. Xa, pois verás, eu teño que marchar para o banco, eh? Caramba, Antón socorre así para coller sitio no banquete das bodas. Que pasaba, miñoca? Olimpia está algo nerviosa. Cousas de mulleres. En fin, eu agora teño que marchar a oficina, eh? Pero non imos buscar as esmeraldas. Cala, paparolo! Se alguén sabe o das pedras, podemos quedar sen elas. Escoita, as pedras acabarán no noso peto se sabemos xogar as cartas que temos na man. Iso, acabaremos ben as cartas para xogar os petos nas pedras. Cala e escoita o plan. Eu agora vou descubrir onde está a casa da tía Virtudes. Entre tanto, ti mantén a boca cerrada, vale? É porque sempre me toca a min a parte máis difícil, eh? Que pasa, parella? Que andaré desargallando, eh? Si, o que xo imos contar. Eu calado como unha rumba. Como unha tumba, cuñado. Iso, nin que fósemos tan parvos como para contar xo das pedras da miña tía. Que pedras? Miro, ten unha tía que ten unhas pedras na vesícula. Iso, na vesícula da columna. Todo por aquí. Sí. Canto sim, te doille moito. Como lle vai doer pisiñas? Se morreu hai 30 anos. Pero serás animal, cuñado. Pasa pro baranda. Eu agora marcho pro banco. Entre tanto, ten a boca cerrada. Logo falamos, eh? Xa me contaré desa que ven todo este misterio, eh? Mira, tutiño, sí. Eu só che podo dicir unha cousa, Que acabaremos ben as cartas e xogamos os petos nas pedras. Non, digo, que se xogamos ben as pedras e acabaremos coas cartas nos... Mira, é demasiado complicado para que ti o entendas a primeira. Mi madriña. Ai, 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 ai.
O xefe anda revolucionado. Desta non te zafas de traballar nin ti, Santos. Bah, todo é cuestión de organizarse. Eu poño dun lado da mesa os asuntos pendentes e do outro os asuntos resoltos. Pois non che queda chollo nin nada. Asuntos resoltos e asuntos pendentes. Hola, señora Carme Sogantón. Chamo para facerlle unha preguntiña de parte de Miro. ¿Vostede recorda a tía Virtudes? Sí, claro que recordo. Fíxose rica en Venezuela. E sabería dicirme onde tiña a casa? Aquí na aldea, moi preto da miña. Moitas gracias, non sabe o contento que se vai poñer Miro. Vaya, non sabía eu desinterese. É que él tamén ten o seu corazonciño, está feito un sentimental. Poderíamos ir vela hoxe pola tarde? Faille tanta ilusión. Faille ilusión verme. A vostede non, a casa da tía Virtudes. Se non ten inconveniente, imos hoxe a tarde. Ata logo. Outra vez, Peláez. Que? Últimamente non gañas para susto, Santos. Susto é levantarse pola mañá e ver unha cara como a túa no espello. Que gracioso. Carallo, como traballaches? Eu son así, eficaz. Gutiérrez encargou unha serie de estudos sobre terreos da zona. Quere que os leas, pero polo que vexo, xa estes despachados. É que hai que ler rápido, sen dormir. A min chégame con botar unha ollada para saber de que vai isto. Son un experto en terreos. En terreos de xogo, claro. Polo que me contas, estamos en tempos de renovación. Así son as cousas agora. O banco nunca fixo negocios inmobiliarios, pero o século XXI necesita homes emprendedores. Ui, onde haberá homes así? Falaba de min, abogado. Claro. Quero que me acompañes estes días a ver eses terreos urbanizables. Por se fai falta un informe legal. Sí, se tes algunha idea estaré encantado de escoitala. Por suposto. Bos días. Hola. Espero non interromper nada importante. Vostede nunca interrompe, padre. Molesta nada máis. Verás, Pedro, necesito pedirche un pequeno favor. Ui, os estoulle moi solicitado. Falen, tranquilo, xa falaremos, Barreiro. Deica logo. Vostede dirá, padre. Pois verás, Pedro, necesito vender algo que a parroquia recibiu dunha herdanza, pero non me gustaría meter a zoca. Vaya, que me gustaría saber se o podo facer. Fágame unha copia deses papéis e deixemos na miña casa ou no suizo. Daquela valos mirar? Por suposto. Iso sí, cunha condición. Que condición? Que me convide a un viño. Iso está feito. Sei dun sitio onde poñen un amandi riquísimo. Así que a carta non dicía nada interesante. Nada, parvadiñas. Xa, pero algo diría, non? Traballadas, quería picar o chan da cociña. Para cambiar as baldosas. E poñer parqué. Quería poñer parqué na cociña. Miña tía podía poñer na cociña que lle petase tarabela, que para iso era rica. Vale. Hola, Mónica. Hola. Ti entendes de viños, non? Menos do que me gustaría, pero algo. Necesito que me recomendes un que lle vaya ben a un bacallau forno. Pois se cociñaches. Sí. Que entes a comer na casa. Pois é calvo, feo, raro. Moito cambiaste de gustos, non? É meu pai. Teño que pedirlle permiso para ir a un curso de submarinismo. A teu pai gustalle que fagas deporte. Cal é o problema? Pero que é un curso especial. En Mallorca. Mallorca está bastante lonxe. Eso custa 1000 euros. Creo que vas necesitar o mellor que a tope. Se necesitas un viño, aquí tes un entendido, A Paula xa lle axudo eu, con que marexa miro xa bastante. Oi, que simpática. Cuñado, repuxeches forzas, porque levantar o chan da cociña vai che dar chollo. Pero claro, debaixo están as esmeraldas. E por que teño que facer eu os traballos duros? E que se chamamos un obreiro descubrirá as pedras e podemos quedar sen elas. Pero podías facelo ti, miñoca. Sabendo a ilusión que che fai vela a casa da túa tía, eu nunca faría iso, home. Ata logo. Ata logo. É unha sorte que túa nai saiba onde está a casa, Ala, vamos agora que a cousa está tranquila. Vale. Olimpia, Antón, mas seguimos agora que a cousa está tranquila. Onde ides, moinantes? Pois imos dar unha volta para facer a digestión. Non vaiades moi lonxe. Estaremos a un tiro de pedra, muller. Sí, a tiro de esmeralda. Que boa pinta ten.
e acompañado dun viño de primeira. O bacallao dá algo de chollo, pero un pai merece isto e máis. Paula, por ti faría calquera cousa. Iría nadando a Mallorca se fixese falla. Non te metas con túa irmá. Hoxe traballou na cociña como unha profesional. Este bacallao non me extrañaría que o pescara ela co garpón. Garpón? Cola corracha. Papá, que tal hoxe no despacho? Ah, moi ben, estiven falando con Gutiérrez. O banco está buscando uns terreos para construir unha urbanización de alto nivel e pedimos que o asesore. Ui, pois por aquí hai zonas estupendas. Xa, pero logo negociar cos propietarios non é tan fácil. Oh, pero a señora Carme coñeceos moi ben a todos. Podes pedir que che bote unha man. Oh, mira, tía estudante de económicas. Xa vas tendo olfato pros negocios. Esta cheira xa está debaixo da auga, verdade? Se queres falo coa señora Carme, por se sabe de algo. Muller, tras cousas máis importantes que facer. Non, precisamente estaba buscando un tema para profundizar. Ui, sí, para profundizar. Estaba pensando en facer un curso ou unhas prácticas. Unha inmersión total no tema, verdade? Queres facer prácticas nunha empresa? Non, non son exactamente esas as prácticas que eu quería. Non te preocupes, non te preocupes. Busque unha empresa importante, moderna, é iso que queres, non? Sí, gracias, papaíño. Nada. Esta é a tía Virtudes. Aquí está algo maior, pero de nova era moi guapa. Unha muller preciosa. Ten o aire da familia, claro. Eu tamén teño ese aire, verdade? Ti máis que aire o que te son gases, cuñado. Terei. A mí me interesa lle moito todo relacionado coa familia. A mí? Sí, non desemules, cuñado. A historia da tía Virtudes ten entusiasmado. Ai, sí, sí, moi escallorado. Entusiasmado. Señora Carmen, non dicía que a casa da tía estaba por aquí? Sí, a 5 minutos pola corredoira. Ah. Pero non creo que teña nada que ver. Sí, seguro que sí. Como nos gustaría ir vela, verdade, cuñado? Home, subir pola corredoira echa moi cansado, eh? Xa, pero necesitamos ir vela, pastrán. Ai, sí, sí. Claro, claro, mamá. Pois ala, imos, señora Carme. Pois ala, imos. Xa ve que miro non pensa noutra cousa, eh? Non pensa noutra cousa. Pero ainda falta moito. Aí a tedes. Pero non íamos ver a casa. Sí, está aí no medio. Aí, onde? Pero isto é un pantano, me cajo no mundo. Aquí era onde vivía a túa tía. Pois debía vivir afogada. Antes de quedar asolagadas polo pantano, nestas terras estaba a casa, cuñado. Coa súa cociña e todo, supoño. Pois claro que tiña cociña. Está segura de que a casa segue aí debaixo? Se non a comeron os peixes. Condenados peixes. E non que venían tamén as nosas pedras? Que pedras? Non lle fale caso. Cousas da emoción. Cuñado, o importante é que a casa segue aí debaixo. E se segue a casa, segue todo o demais. E non seguirá aí tamén a tía Virtudes? Ai, que paz pagues. Anda, ven que te explico. Señora farmacéutica, quería lle facer unha pregunta. Calquera momento, eu. A ver, miña nai está con migraña. Se topei este produto en internet. Tutiño, no noso país a venda de medicamentos por internet está prohibida. E logo? Porque os medicamentos deben pasar continuos controis e se venden por internet non é posible. Ah, para iso están as farmacias. Para que encontres medicamentos con todos os controis e todas as garantías. E seguramente a mellor prezo. Vaya. Mellor vou pola farmacia e deixo internet para outras cousas, non? Si, sí, señor. Pois ala. Está logo. Sen Antón e sen Miro, o bar é un lugar civilizado. No fondo sei que lle estes cariño. Claro, e ti tamén. No fondo sí, pero moi no fondo. Que, Paula? Que dixo teu pai do curso de submarinismo? Chungo, non pude nin sacar o tema. Eu falaba lle de profundizar, pero el nada. Que non o vas dar convencido, vaya. Salvo que Mariana teña na farmacia algún remedio para pais empeñados en que os seus fillos estuden. Ten moi mala solución. Aínda non se inventou nada para iso. Xa. Non perda a esperanza. Todo ten solución. Ben, case todo, porque eses dous elementos non creo que a teñan. Sería pedirlle moito a ciencia. E bolas tres de que rides, bruxas? Non importa, cuñado. Temos cousas máis importantes na cabeza. É certo. Ah, sí? E que cousas? Nos tamén temos golpes de sorte, psicofanta. Ai, non me digas. Pues sí, xa vos lo contaremos outro día, eh? Ala, vamos. En que andarán estes dous? Dame dor de cabeza só de pensalo. Teño a solución. Coñezo unha botica estupenda.
casa de miña tía desapareceu debaixo da auga e as esmeraldas con ela. Xa, pero aí é onde entra a perspicacia. É esa quen é? Non quererá unha parte das esmeraldas? A perspicacia é isto, cuñado. Xa sabemos onde están as esmeraldas, non? Sí, debaixo da auga. Pois agora só temos que buscar a forma de recuperalas. E será fácil. Sí, botando ali un furabolos como a ti, cunha pedra atada no pescozo. Non, home, só temos que seguir o plan. Pero temos un plan. Eu teño o plan, cuñado. Ti vas sentar aí e prestar atención. Vale, vale. As esmeraldas están debaixo da auga. Polo tanto, para recuperalas, só teremos que meternos debaixo da auga. Con xampú, como na ducha. Non, papa Berzas. Ah, xa pensei. Cun equipo de submarinismo. Con aletas e un tubo para poder respirar. Pois sí, cun deses, pero necesitaremos dous e alguén que nos ensine a usalos. Eu o submarinismo fago moi ben, O único que me falta é aprender a nadar. Pero como vas facer ben o submarinismo se non sabes nadar? Por iso mesmo, home. É logo din que o parvo son eu. Non me marees, cuñado, xa teño unha profesora de primeira, Sí, quen? Pois Paula Barreiro, é unha experta no tema. E como vas conseguir que nos axude? Deixao da miña conta. Dígolle que temos un asunto importante e que necesito a súa axuda. Ela dirá que non quere saber nada dos teus asuntos, porque sempre acaban igual. Ai, sí, e como acaban, como? Pois dicindo, isto non é o que parece. Todo ten unha explicación. Paula vai che colgar o teléfono en canto digas dúas palabras. Non, cuñado, porque teño un plan infalible para que non me colgue o teléfono. E cale, Bertorella? Colgar eu primeiro. Seguro que aínda está no bar laretando con Mónica. Imos vela antes de que marche. Vai ti, que eu estou canso de tanto subir e baixar. Veña, cuñado, así deixaste ver, home. Senón Olimpia aínda vai sospeitar algo. Ti entretén a Mónica e a Olimpia mentre seu negocio con Paula. E por que non las entretesti e negocio, Porque co talento que ti tes, Paula cobraría non lo dobre. Vai nos cobra? Pois claro, Paula, se non é por diñeiro, non che dan digos vos días. Que interesade a xente. Sí. Nos tratando de recuperar un recordo da familia e ela... Ala, vai o bar e fai o que che dixen, Que? Non damos ningos vos días, non? Ves que lle pasa? Miro é así, danlle arroutadas. Oh, das gordas. Pois, Pauliña, ti entendes algo de submarinismo, non? Algo, son unha experta. Eu todo o que se faga na auga domino a perfección. Iso é o que eu quería oír. Hola, Antón. Que é o que querías oír ti? Como facer o bacallau ao forno? Estaba explicándolle o da auga para cocer as patacas. Home, a verdade, o bacallau non lle sai nada mal. Máis rico que a Olimpia. En fin, case tan rico. Perdoa, filla, pero xa sabe lo que me custa mentir. Acompáñasme a un recado. É que Antón vai me prestar uns libros sobre temas bancarios. Ah, sí, para que se movan eses temas como peixe na auga. Ah, moi ben. Ala, sube, Pauliña, que che dou eses libros. Ah, e anótalle a receita. Que receita? A do bacallao, pola que tiñas tanto interese. Ah, e a receita, claro. Hasta logo. Que, abogado, así que a súa filla prepara ben o bacallao. Prepara, e ata ten algún truquiño propio. Ah, millor que non o saiba Pereira. Non vai a ser que lle dea por experimentar. Hola, señora Carme. Boas tardes. Vostede coñece ben por aí a todos os que compran e venden terreos. Quería que me tivese informado se aparece algo interesante. Pasa, Paula, pasa. Déixame avisar a Miro, Necesitas a Miro para falarme deste asunto? Non debe ser moi profundo. Ui, é máis profundo do que ti imaginas. Olimpia, podeslle dicir a Miro que se poña? Como? Sin muller? Claro que estou no traballo. Sí, un momento. Sí, señor Gutiérrez, aquí tengo os expedientes, señor Gutiérrez. Agora mesmo resolvo os créditos, señor Gutiérrez. Sí, señor director. Olimpia, dille a Miro que se poña un segundo, muller. Non te preocupes. Vale. Cuñado, sube a miña casa canto antes, E ollo coa marmota de Olimpia, que non te vexa. Está claro? Vale, chao. Que? Problemas? Ui, non! Nada que non se poida solucionar cun pouco de man esquerda. Que? Xogando os agochos? Non, estou evitando que me vexe Olimpia. Ah, e ata agora todo ben, non? Non che estou tan seguro. E podes saber onde vas ti, bandallo?
vasme contar algo ou vou non ter que ler nas túas memorias? Vale, verás. Miro e máis eu necesitamos unhas clases de submarinismo. Serán unhas clases teóricas. Non, muller, non somos xente de acción. ¿Ah? ¿Pero qué queredes aprender submarinismo? É que se non sabes respirar debaixo da auga, podes afogar. Xa, e para que queredes respirar debaixo da auga? Querémonos dedicar á política. Pois, ides a necesitar uns equipos. Traxes, aletas, máscaras... Diso tamén te podes ocupar ti, non? Pasa, cuñado. Antón, o limpia di porque dis que estás no banco se en realidad estás na casa. Non lle dirías que estou aquí, pastrán. Non, de ninguna maneira. Seguro. Un pouco, pero pouco, case nada. Pero ti es parvo, cuñado, ti es parvo. Agora seguro que ten un cabreo de moito nabo. Non falou de enfadarse. O único que dixo é que che cortar esa lingua de berberecho co coitelo de matar o porco. Vale. Notase que che quere ben. Xa solucionarei eu ese problemiña. Agora temos que rematar con isto. Ti podes conseguir os traxes de submarinistas, non? Habrá que conseguir un traxe grande e outro pequeno. Moi pequeno. Que graciosa, non? Non é fácil, pero podese facer, sí. Moi ben, empezamos as clases mañá mesmo. Pódese facer sempre que haxa os fondos necesarios para resolver os atrancos técnicos. Se o que necesitas é auga, nos temos un pantano cheo. Refírese a outros fondos, cuñado. As clases, máis os traxes, máis a axuda técnica, vai vos custar 1000 euros. 1000 euros? É que nos vai ter que pagar? O xefe de mergulladores. Ah, pois que pague ese pastrán, que pague. O xefe de mergulladores é estímiro. Ti estás tolo, 1000 euros é unha barbaridade. Por menos diso non hai traxes nin cursos. Non sexas agarrado, cuñado. Pensa no que imos sacar a cambio. Este é o noso golpe de sorte. Vale, vale. 1000 euros. Con iso xa podes facer unha pestina, me cajo na auga. Ves? Xa se empezan a resolver os atrancos técnicos. Moi ben, pois ala. Eu agora teño que volver polo banco, eh? Así que, vía, ala, cuñado. Teño que facer un par de chamadas para conseguir os traxes. Deixame chamar dende aquí, vale. Será máis discreto. Moi ben, despois cerraste a porta, eh? Vete, a ver se aprendes a non botar a lingua pa hacer, pastrán, eh? A culpa do limpia, que me tortura para que fale. Xa, anda, pasa. Hola, José Luis González. Hola, que tal? Quería que me prestases un par de equipos. Sí, aletas, traxes, máscaras, xa sabes. Boas tardes, padre. Todo ben? Se aínda queda un cachiño de pastel de mazá, todo ben? Fai falta algo máis que un cachiño, non? Sí, tamén un café con leite. Para min que Raquel quere dicir que fan falta dous cachos de pastel. Ah, claro, muller. Ah, que tranquilidade. É que Miro e Antón non están. Oh, será por iso. A gusto, eh? Mm. O contrario, cando eses dous están caladiños é cando hai que preocuparse. E que, padre, xa mañou do pozo? Ai, só falta un detallinho algo complicado. Un milagre que saque as pedras e a terra do pozo. Se necesitas un milagre, sería máis fácil. O que necesito son cartos para lles pagar aos obreiros. Teño que tender unha mesa, eh? Xa teño a maneira de conseguir os cartos, pero antes debo resolver un problema cun testamento. Pedro Barreiro vai me axudar. Por certo, dalle estes papéis cando pase por aquí, sí. Pedro é un abogado estupendo, seguro que lle encontra solución. Oi. Por que colles ti máis grande? Cun tío así que necesita un abogado son eu. Está vostede aquí, Santos. Non se confundiría de local. Vostede sempre tan gracioso, señor Gutiérrez. Revisou os informes sobre terreos urbanizables que lle deixei pola mañá. Oh, sí, sí, por certo, unha lectura moi amena, eh? E despois de tanta lectura, ten algunha conclusión? Pois neste momento ando tra a pista dun terreo magnífico. Un sitio inmellorable. Ah, sí? Preto da vila? Preto, sí. Con auga? Ui, auga. Auga para dar e regalar. Parece interesante. Só hai un problema. A negociación cos propietarios vai levar un tempo. Claro, claro, claro. Precisamente pensaba pasar mañá por ali para ir preparando a operación. É boa idea. Ajá. Irei con vostede. Non, non, non me moleste, señor. Quero dicir, perdón, que non se moleste, señor Gutiérrez. Xa avisarei cando estea todo máis adiantado, eh? Está ben, pero manteñame informado. Ajá, sí, señor director. Paula, son Antón. Que, xa conseguiche os equipos?
Pois mañá podemos ter a primeira clase. No, mañá non teño que vir polo banco. Gutiérrez deume permiso. Non está mal. Podo quedar cos zapatos. Teño unha boda para final de mes e así xa non compro outros novos. Son aletas, paspar, non zapatos, home. Se non te fixas non se nota moito. Miro, tens que dominar eses detalles. Agora és un deportista. Ajá. Eu pensei que facer deporte era máis cansado. Xa son futbolista. Submarinista, papaverzas. Despois dunhas clases pode ser. Pois, Paula, pero a min este traxe non me queda un pouco grande. Bo. Isto non é un pase de modelos. Estades aquí para aprender, non para presumir. Sí, sí. O submarinismo require disciplina. Vale. Cabeza alta, columna recta, barriga para dentro. Que barriga completista. Bo, eu pensei que para ser escaparatista había que bollarse máis. Submarinista, papaverzas, aínda non empezamos. Ah, non? No. Ai, o que hai que facer por 1000 euros? A ver, poñer as máscaras. Ajá, ti, así. Como? Primeiro así e tra atrás. Ah. E agora trata de respirar con normalidade. Así. Miro, que faz? Como vou respirar con normalidade con isto na boca? Iso é para respirar. Ah, se non o explicas ben. Ese terreo pode ser unha oportunidade para o banco, señora Carmen. Se nos acompaña a velo, estareille moi agradecido. Ah, moi ben, moi ben. Aviso a Gutiérrez e pasamos por aí, eh? Ata logo. Ah, padre, padre, xa lle botei unha ollada a estes papéis. Ai, o testamento. Sí, pareceme que lle vai ser imposible vender iso que quer vender. Non me digas iso, Pedriño. A condición do testamento é que non venda nada, estaba en clariño. Non necesitará os cartos para algo moi importante. Home, quería limpar o pozo. Ah, iso non é tan urxente, home. Se teño pozo, podo plantar unhas flores e regalas. Ai... Nesta vida non se fai nada sen cartos. Nada salvo as consultas ao abogado Barreiro. Sí, Gutiérrez. Hola, son Pedro Barreiro. Temos algo interesante. A señora Carmen sabe dun terreo moi ben situado. Claro que podemos ir velo. Paso polo banco a recollerte. Moi ben. Ata logo. É increíble, Miro. Ainda non sabes nin poñer as aletas. É do revés. Ei, ei, un momento. Non estaremos estudando demasiada teoría e pouca práctica, eh? Iso, o fundamental xa o temos asimilado. Está ben. E onde vos queredes mergullar? No pantano da aldea. No pantano? Sí, é que temos que buscar algo no fondo do encoro. Unhas pedriñas, pero de preciosas nada, eh? Feísimas. Unhas pedras? Iso xa é cousa nosa, Paula, eh? Vale, vale. Pois se de verdade vos queredes mergullar no pantano, teredes que aprender a facer un par de cousas ben. Ajá. Que unha persoa se meta na auga é fácil. Se tes ben atada. Cala, bardallas. O importante non é meterse na auga. É sair vivos. Sí, parece importante. E por iso, imos empregar un cabo por seguridade. Un cabo? Claro, así podedes pedir axuda se pasa algo. Se tiras unha vez é que estás nunha situación de perigo. E se tiras dúas veces é que estás nun momento de perigosidade extrema. Xa. E se tiras tres veces? É que xa están comendo un brazo as pirañas. Ti non me dixeras nada de pirañas. Tranquilo, cuñado, han fuxir en canto te vexan. Pois e iso está claro, imos pro pantano. Veña, imos. Gracias, amigo Barreiro. Nada, Gutiérrez. Imos ir pola corredoira, se lles parece ben. Con este bonito día, apetece ir dando un paseo. Seguro que son uns terreos maravillosos. Xa verá como si. Dan patacas, que dan gloria. O caso é que dean chalés. Ah. Antón Santos tamén localizou un terreo moi apetecible. Creo que está facendo un estudo moi serio por toda a zona. Antón Santos, un estudo moi serio. Imos, señora Carmen. Que sí, cuñado, que aí non hai pirañas, tranquilo. E salmonetes? Salmonetes tampouco, o único que hai son pedras preciosas. Señores, menos falar e máis traballar. Prepárense para a inmersión. Vale. E non sería mellor prepararnos para baixar polas esmeraldas? É que iso é o que imos facer, melón, inmersión, quere dicir meterse na auga, vale? Pois eu a iso sempre lle chamei desgusto. Vaya pasiño.
Agora parece que queda un pouco longe, pero en canto fagan a autovía serán 5 minutos. O importante non é a autovía, Barreiro. É a empanada. En caso de perigo leve, unha vez o cabo. En caso de perigo grave... 2 veces. Vale. Preparados. Conto 3 e auga, eh? 1, 2... Ei, ei, que pasa? Non estará moi fría. Non sei, só vale tirar do cabo se estás na auga. Veña, preparados. Vai. Veña. 1, 2 e 3. Que pasa agora? Pero quito respirador, bailar. Esta humidade é malísima para os osos. Ademais, aquí non está a casa da tía. Haberá que buscar nas profundidades, mona. Pois vai indo ti, que eu teño reuma. Veña, home, non pesquei vos ser ricos. Ai, que caro. Xa casi estamos, é aí diante. Moi ben, moi ben. Veña, que pra hoxe. Ou empeza a fallarme a vista, ou estou vendo a miña filla aí diante. Veña, move de o cu, que non acabamos nunca. Paula, que faz ti aquí? Papá, iso digo eu, que faz ti aquí? Pois, sabes, vin para ver a pesca do percebe flotante. Que faz, papón? Queres que afogue? Esta zona parece bastante animada, eh? Sí. Pero que pasa aquí, eh? Iso, é que non se pode practicar tranquilamente paracaidismo ou que? Santos, polo que vexo vostede busca terreos ata debaixo da auga. Señor director. Me dicías que non había pirañas. Isto non é o que parece, eh? Non, e iso que parecer parece o máis normal do mundo. Pero todo ten unha explicación. Pois se todo isto ten unha explicación, eu quero ila. Se queríamos recuperar as esmeraldas era por ti. Claro, era por min. Sí, queríamos repartilas contigo. Ti non me deseches nada de repartir con Olimpia. Claro, cuñado. Non somos así de xenerosos cando queremos, claro. E todo coa axuda desinteresada da experta en expedicións subacuáticas. De desinteresada nada. Esta vampira gratis non dá nin os bons días. Eu cobrei polo curso de submarinismo, nada máis. Das pedras, non sabía nada. Para recuperar esas esmeraldas non facía falta todo isto. Ah, non. Tua tía deixoulas no seu testamento a parroquia. Non quería que quedasen debaixo das augas. Pero que dís? O padre Nicanor estivo consultándome estes días sobre o tema. Quería vender algunha das pedras, pero as condicións do testamento non lle permiten. É porque non dixo o cura do grelo que as tiña el? Tampouco lle preguntastes. Sei que a Virtudes escribiu unha carta contando onde estaban, pero como ninguén lle contestou, deixoulas no testamento a Santa Rita. Serás burro, cuñado. Se abrixe a carta no seu día, serían túas. O padre Nicanor quería dedicar os cartos a decentar o sardín e a limpar o pozo, creo. Xa que tedes un espírito tan xeneroso, tan desinteresado, sí, ides poñer en práctica toda esa bondade. E todo ese amor polos deportes acuáticos. Non si, Pauliña? Isto non me gusta nada. Pero nada máis sería a mí. Que se deita con esos cagados se levanta. Por que están vestidos así? Porque van baixar ao pozo. Necesito unha boa limpeza. E non estarían mellor na praia? Non, a eles gusta lle o traballo. Cando traballan, é como se encontrasen unha pedra preciosa. No pozo van encontrar as que queiran. Pero como carallo se pon isto? Pon ben a máscara, pas. A ver, cuñado, é pra hoxe ou que? Mira, tío, piollo da escafandra, agora te empresa. Pero que lle chamas ti piollo da escafandra, mandril? Cálame, cala. Anda. Que les pasa? Están enfadados. Non, gustalles traballar así, facendo bromas. Ala, ide baixando. Ti primeiro, Lurpia, que pra iso é la esperta. Non sei por que te posa así, Pereira. O diñeiro xa che devolvín. Sí, completista, cando xa gastara la metade. Ah, eu xa cumplín a miña parte do trato, que era dar bolas clases. Se non había pedras, non foi cousa miña. Anda. A culpa de todo é túa, champiñón. Túa, por non abrir la carta a tempo, mona. Túa, por non falar antes co cura, panarras. Cuñado, métete no pozo a ver se calas debaixo da auga. Anda, vai na rama. Queres auga, mona? Sí. No. Anton! Anton!